a Barbie, convírtese nunha boneca digna. Esta exposición, que vai a estar aquí ata o 8 de abril, logo vai a recorrer toda a provincia. Queremos que sexa un grito permanente de denuncia, de posicionamento. Pretende denunciar a evidencia, o que está aí o visible, para poder despertar as ganas de concienciarnos da necesidade de que hai que romper, hai que cambiar as reglas do xogo. E a historia da posición das mulleres na sociedade, a historia da violencia sistemática, da discriminación sistemática, da desigualdade sistemática, da simetría sistemática. E aínda que as grandes políticas de igualdade non sexan función dunha deputación provincial, humildemente podemos aportar ese grao de area. Esta exposición é un grao de area máis. Con estas accións de denuncia das terribles discriminacións que padecemos as mulleres en todos os lugares do planeta, queremos alzar a voz para construir outra humanidade. E oímos facernos as mulleres.